para que houbera algún resultado concreto para os produtores, habería que ir máis alá do que foron agora pois as autoridades gobernantes de Galicia e do Estado. Segundo, que temos que seguir na convocatoria. E terceiro, que eu penso que costa bastante, pero a estas alturas pois o estar todos os sectores xuntos, ter a garantía tamén de que a gran maioría das cooperativas, o sumarse a GACA a apoiar, pois teñan decidido nas súas asambleas ou todo eso, que van colaborar en todo o posible, que non vai haber recollidas en moitos sitios, etcétera, pois digamos que é un paso adiante importante cara a consolidar unha protesta que, digamos, o último que tiñamos pensado facer, pero que tampouco deixan outra medida. Por lo tanto, seguimos adiante co tema e exiximos ás autoridades que toman cartas no asunto. É dicir, o precio en Francia hai 4 anos está máis baixo que aquí, houve unha folga do leite, chegou a intervir, é dicir, todas as empresas prácticamente se sumaron a un acordo, menos a primeira empresa mundial, que tamén é a primeira empresa e a que está forzando as outras a esta situación, que é Lactalis, a de Villalba, e a que comprou Buleva, que ten unha gama de produtos amplios, pero que tamén está vendendo moitísimo leite en ofertas externas, e entonces tuvo que intervir o propio Sarkozy para que esta empresa se tuvera que acoller a ese acordo de mínimos francés. E aquí non esperábamos, e seguimos a insistir en que non esperamos menos das autoridades para que forcen as empresas a unha situación, por outra parte, distorsionadora do mercado, como é vender a carne. Entonces, digamos que é o principal motivo polo que temos que ir á medida máis extrema, máis lesiva, pero que non queda outro remedio, e que, por lo tanto, estes días veremos moitas veces.